El entorno es increíble, ofrece infinitas posibilidades y de contacto con el medio natural hablamos, así que de nuevo este año la Deputación regresa con su campamento da Ourensanía al complexo turístico do Corgo, en Muiños. Fundamental, en definitiva, podemos decir que Muiños é un vivo exemplo do que pode representar a provincia de Ourense dentro do panorama nacional e xunguido con actividades vencelladas ao mundo dos máis pequenos, dos máis cativos, das futuras xeracións de ourensáns que creo que teñen un deber ou unha obriga que é coñecer o seu medio natural. El campamento se desarrollará en 2 turnos, del 1 al 7 de agosto para niños de entre 12 y 14 años y del 8 al 14 para los de 9 a 11. Entre las actividades que incluye tirolina, tiro con arco, actividades acuáticas, juegos de orientación, todo relacionado con el contacto con la naturaleza. Mira, nós temos a sorte de traballar con rapaces e rapazas de toda Galicia en distintos tipos de campamentos e sí que é certo que notamos, xa non só pola conciencia co medio natural, sino pola forma de comportarse, pola forma de ser, que os rapaces da provincia de Ourense sí que teñen moita máis empatía, moito máis coñecemento do que é o medio natural, están moito máis afeitos a andar pola natureza e teñen moitos máis coñecementos que rapaces de outras zonas de Galicia, sobre todo do que é a franxa atlántica. La inscripción está abierta hasta el 20 de julio. El 28 se sortearán públicamente las plazas. El precio por participante es de 88 euros. En la segunda quincena hay propuesta propia por parte del Concello de Muiños. Poremos en marcha na segunda quincena outro, tamén con 2 etapas de 7 días, que tamén previsiblemente organizará en colaboración co Concello Sustinea, porque estamos especialmente satisfeitos do seu traballo, e irá orientado tamén a idades parecidas, co mesmo coste e as mesmas condicións para non distorsionar nada. Pues sí, repetiría porque este campamento es muy divertido.